Bos días a todos, dende a frecuencia modulada de Galicia Busto que desexamos vos un tremendísimo día de paz e amor. Non sabedes o que me comprace informarvos de que o 21 de setembro haberá unha viaxe no tempo no Concello de Teo. Sí, para todos vos. Deixa inmediatamente o que estés a facer. Corre hacia o primeiro computador, tablet ou calquer instrumento co que poidas conectarte a internet. Busca galiciabusto.com e aí poderás informarte de todo o que ofrece o noso festival. Como que non sabías nada? Non estabas informado? Moi ben, ainda tes tempo, estás a tempo. Pero rápido, apresúrate, busca roupas máis hippies que teñas. Bona, prepárate. Estás xa listo? Pois sube a túa furgalla. E agora é o momento de poñerse en camiño. Veña, imos para Busto. Galicia Busto. Entrada de balde, DJs de música rock, soul, funky, acampada libre e, por suposto, todo aderezado ca mellor música dende os 60. As mellores cancións daquela época e un revival auténtico dos mellores días do rock and roll estarán presentes con músicos vidos de todas partes da xeografía galega, así como da península. Galicia Busto.